No ámbito da carteira de servizos inauguramos hoxe unha nova política en servizos sociais no ámbito da dependencia que permitirá neste 2013 ampliar a carteira de servizos dos servizos sociais tanto dos servizos sociais públicos como dos servizos sociais concertados. Prestar un mellor servizo ás persoas dependentes e ás súas familias se ofertará por primeira vez en Galicia recursos específicos para cada tipo de discapacidade eh, fira unha carteira de servizos que permita dar unha resposta individualizada segundo as características de cada dependente que demanda esos servizos. É dicir, prestar un servizo máis amplo, máis accesible ás persoas e rompemos a barreira de idade por primeira vez impedindo a todo agora o que será posible a partir de agora que dar acceso a menores de 65 anos na carteira de servizos no ámbito social.